pois o do Miguel, bueno, na alternancia de posicións que levas esta temporada, a adaptación completa ao posto de central dereito. Hola, bo día. Sí, a verdade é que nos últimos partidos pois estáme tocando desde que veo Íñigo e con este sistema pois estar de central dereito bueno, este partido xusto comecei de carrileiro, pero bueno, é unha posición que como xa dixen noutras ocasións non é descoñecida para min e a verdade é que estou cómodo aí. Por necesidades do equipo pois estáme tocando participar aí e nada, intentar pois axudar ao equipo e dar o máximo e, bueno, crecer tamén nesa posición que ao final, pois, co paso dos partidos, pois tamén vas collendo máis confianza e máis tranquilidade nesa salida de balón e a verdade é que, bueno, síntome cómodo aí tamén, non? Bueno, levas 32 partidos, titular cos 4 adestradores, como valoras a temporada do teu retorno ao fútbol profesional? Bueno, como dixen noutras ocasións, gustaríame que a nivel colectivo fose de outro xeito, non? É certo que eu pois intento cada día mellorar, intento cada día dar un pasiño adiante e ao final pois nesta etapa pois con máis madurez, con máis experiencia tamén, pois é certo que intento aportar neso ao equipo tamén e bueno, costa moito pois darlle valor ao aspecto individual cando as cousas non saen e cando pois o obxectivo do equipo non se está conseguindo, non? Entonces, bueno, como che decía noutras ocasións, pois non presto moita atención a eso, si que intento pois cada día desde a miña posición e desde o que está na miña man, pois intentar axudar ao equipo, intentar pois competir ao máximo e aportar, non? Que creo que é o que temos que facer e o que donde hai que centrar os pensamentos, non? Bueno, co do outro día, diante da Ponferradina, levades a 10 porterías a 0, o equipo dá impresión dunha maior solidez, agora queda dominar a outra área, Miguel. Sí, totalmente, non? Eu creo que a nivel defensivo, pois, houve moitos tramos da temporada nos que estivemos ben, que o equipo foi capaz de defender xunto, de ser un equipo sólido e difícil de batir, pero é certo que agora pois no tema ofensivo pois temos que dar un pasiño adiante, temos que conseguir provocar máis perigo, crearlles máis problemas aos rivais para poder gañar partidos, non? Que ao final é o que nos está faltando, pois meter máis goles e bueno, creo que é tarefa de todos, non? Que temos que traballar aí para aportar en ataque todos e intentar pois eso, poñer aos rivais en situacións máis comprometidas para poder facerlles gol, non? Que é o que, como dis ti, pois, o que nos está faltando agora. Bueno, chega o Tenerife, como analizas o equipo de Ramis e tamén que tipo de partido esperas o Venres? Bueno, é un equipo que cando xogamos aló, pois pareceume un moi bo equipo e sinceramente a verdade é que eu non esperaba que estivese na situación na que está, non? Porque creo que é un equipo diseñado para pelear por obxectivos de máis arriba e a verdade é que creo que é un equipo con xogadores de moita calidad, con moito potencial ofensivo e bueno, espero un partido difícil, un partido duro como che digo, creo que eles tamén teñen necesidade, creo que tamén nese sentido pois están presionados e supoño que virán aquí a conseguir a vitoria e bueno, van nos poñer as cousas moi complicadas, non? Pero bueno, nese sentido, pois tamén estamos un pouco máis tranquilos na casa, creo que o equipo ven dando un paso adiante, non? Creo que a xente tamén nos está axudando, creo que as últimas entradas no Anxo Carro son moi boas e a verdade é que o equipo na casa pois está dando un pasiño adiante e bueno, trataremos de conseguir esa vitoria que tanto necesitamos e que tanto necesita a nosa xente tamén, non? Miguel, bueno, seguindo co que decías, que lle dirías á afección que está pasando mal, pero que está respondendo nos últimos partidos? Hola, bo día. Nada, pois simplemente agradecerlles o apoio que nos dan, que o sentimos, que desde o vestiario pois, que estamos agradecidos, porque, bueno, creo que ver o estadio así, con tanta xente nova, ademais, coas últimas medidas que se están aplicando desde o club, pois creo que
que ao equipo que lle axudan e que sentimos ese apoio, que sentimos ese calor e a verdade é que, que o imos deixar todo, que imos competir hasta o final e que queremos pois dedicarles unha vitoria canto antes porque creo que o merecen e despois dunha temporada tan complicada pois creo que tamén ten moito mérito, non, que a xente siga vindo e que siga creendo e que nos siga apoiando. Como está o ambiente do vestuario? Seguides crendo? Non sei se baixan os ánimos cada semana que non se gana. A ver, é evidente que cando non chega esa vitoria que levas tantas semanas buscando, pois costa levantarse máis ao día seguinte, non? Está claro que eu creo que nos partidos vense as ganas do equipo, esa ambición, eu creo que queremos ir hacia adiante, que queremos esa vitoria e o equipo cree, non? Pero é certo que despois, pois, cando non chega, pois, costa levantarse o día seguinte, sobre todo, pois, costa ser optimista, pero, eu creo que o equipo vai no intentar ata o final, o equipo vai seguir deixándose todo no campo e creo que é o mínimo que temos que facer e así vai ser, non? O sea que, nese sentido, pois, decirlle á afición que tamén nos apoien, que o imos deixar todo e que a vitoria vai chegar, porque creo que, sinceramente, máis alá de calquera cousa, creo que o equipo que xa o merece, non? Creo que por como está sendo, por como foron os últimos partidos e polo nivel que demostramos, pois creo que merecemos esa vitoria. A ver, eu creo que a mellor maneira de facelo é pensando únicamente no próximo partido, non? No Tenerife o venres en conseguir os 3 puntos, que realmente é a maneira na que o levamos afrontando desde todo este ano, non? É certo que non termina de chegar esa vitoria e, como che decía antes, pois costa levantar o ánimo despois de cada partido, pero seguimos creendo nas posibilidades do equipo e hai que gañar ao Tenerife, ir día a día e ir sumando puntos que ao final é o que necesitamos, non? Cada as cousas saen mal, parece que todo sae mal, porque cada semana aumentan o parte de lesionados, lesións graves, non sei tamén como estades levando todo eso. Sí, é complicado, a verdade, non? Casi sempre que se dan estas situacións parece que todo che ven en contra, que ningunha situación é positiva e é certo que ahora mismo estamos pasando a nivel de plantilla un momento complicado porque hai moitas lesións simplemente pois intentar todos os que estamos disponibles pois arrimar o ombro e estar xuntos que é o máis importante intentar recuperar tamén canto antes a xente e que nos podan axudar neste final de temporada, non? No que ti decías, pois totalmente, non? Creo que nos últimos partidos que nos faltou esa pizca de sorte para levalo, xa o día do Racing creo que o equipo que o merecía, esperemos que esta semana pois teñamos ese puntiño de sorte que nos axude a sacar os 3 puntos, non?